historias que nos foron contadas, as linguas das mulleres, Morgana e Xenebra, Circe e Penélope, non conversan entre sí. A inimizade, o antagonismo imaginado, cortou os vínculos, apreixou as linguas coa súa buceira de ferro. Negouse mesmo ser posíbel a amizade entre mulleres, se escoitaren unhas a outras. Begoña Camaño tece a complicidade entre as mulleres míticas a través da costura, zurcindo as cicatrices cos fíos violeta do feminismo, a literatura como forma de resistir ás violencias. En Esmelle, Morgana e Xenebra descosen xuntas con pequenas tesoiras o bordado no que tantos anos empeñara Xenebra. Descóseno por ser a imposición doutros, de mágoas alleas, as de Tristán e Isolda. Descosen por completo para que Xenebra, ao desfacer os remorsos co bordado, liberada, poida abordar a súa historia, súa propia, malia ser triste. A ardente noite de amor con Lancelote. Coa complicidade de Morgana, Xenebra recoñece as feridas. Agora levará con orgullo as cicatrices á vista. Begoña descose coas tesoiras da súa escrita os mitos, os relatos contados.